A Asociación de Comerciantes da Praza de Abastos de Vilagarcía quere atraer a veciñanza ás súas instalacións. Para iso, logo da renovación da súa directiva, está poñendo en marcha novas campañas que fomenten as vendas no mercado. Hoxe presentaron a do Día da Nai, unha iniciativa que estará en marcha todo este mes de abril e que pon en xogo tres premios. Cada vez que vengan a comprar en los puestos de los asociados, pues tienen una participación por sus compras mínimas de 10 euros, tiene que llegar a un mínimo para darle valor a una promoción, ya que van a ganar un arroz con bogavante para seis personas, poca broma, una tarta decorativa, ¿vale? Que es una persona también de aquí de la plaza que es bueno también que vean a conocer bueno, las posibilidades que tiene, y unas flores por el Día de la Madre, bueno, una decoración que tenemos también a gente que hace flores. A campaña inclúe premios que podemos atopar dentro dos postos da praza, unha forma de dar a coñecer todo o que ofrece o mercado ao tempo que se fomentan as súas vendas. La idea sí, en todo lo que podamos ir haciendo en próximas ocasiones, ir rotando, que se vaya viendo por lo menos que hay más variedad de la que aparentemente a primera vista te da la plaza y hay mucha más variedad, o sea, hay verduras, hay carne, hay salados, hay aceitunas, tengo que decirlo. Y, o sea, y es un poquito pues esa dinámica de variedad que cada vez va a más. Esta campaña é a terceira que impulsan dende o colectivo tras a súa renovación, unha promoción que conta co apoio do Concello de Vilagarcía. Esta mañá, o concelleiro de Promoción Económica avanzaba tamén novas medidas para seguir apostando polo mercado. Pronto vai a empezar xa a cobertura das placas solares, que é unha nova inversión para a Plaza de Abastos. Tamén estamos agora en pleno proceso de licitación e pliegos cos cargadores de coche, taquillas tamén con refrigeración que se van a colocar nun dos postos que hai fora. Ademais, tamén está prevista a reforma da rúa que discorre entre o mercado e o río do Con con fondos europeos. A idea de Rabella é crear un carril de circulación de formigón deixando o resto da zona de lousas. Unha medida, explican, polas continuas reparacións que exixe este tipo de pavimento, pola circulación constante por alí de vehículos pesados que sirven á praza.